Podemos, sí. Pois moi bo día e gracias por asistir a esta rolda de prensa na que queremos dar conta dos asuntos que abordamos na xunta de portavoces que vimos de celebrar e na que, como asunto fundamental, pois vimos de conformar a orde do día do pleno da vindeira semana, na que, por certo, se vai producir o debate sobre o informe da valedora, debate que terá lugar despois da apertura dese pleno por parte do presidente da Xunta, que vai comparecer, como se anunciou, para dar conta dos principais eixos e liñas estratégicas dos orzamentos da Xunta de Galicia para o vindeiro ano 2025 e tamén para debullar un pouco os proxectos de legislatura nos que traballa o Goberno galego. Un goberno que, como vimos o pasado fin de semana, traballa en conxunto, coordinadamente, que ten como principal obxectivo a curto prazo a elaboración dos orzamentos da Xunta para 2025 e levar adiante eses proxectos estratégicos que traian riqueza e benestar para todos os galegos. Galicia volverá a cumprir cos seus compromisos e os galegos volverán a ter, un ano máis, orzamentos da Xunta de Galicia en tempo e forma. E na mentras, a nivel estatal, temos un goberno que é o máis claro exemplo da dependencia e sometemento á chantaxe dos seus aliados do independentismo, obrigado a negociar o seu teito de gasto, xa non digamos o que vai acontecer no seu momento cos orzamentos, cun fugado da xusticia e, ademais, en non molestar os seus aliados de Esquerra Republicana e Bildu para que non se faden e lle retiren o apoio que o mantén en Moncloa. Porque o certo é que o BNG é o único que pinta neste xogo foi entregar sumisamente o seu voto ao señor Sánchez para que siga desprezando a Galicia negando os investimentos que son necesarios para levar adiante os proxectos estratégicos. Na mentras, a lideresa do Bloque Nacionalista Galego de excursión en México para asistir ao acto de protesta, que así se chaman as tomas de posesión en México, o acto de protesta da nova presidenta, respaldando, por certo, a falta de respeto a España ao non aceptar a presencia do rei nese acto. Eu xa entendo que a suma de protesta e antiespañolismo era un caramelo demasiado sabroso para que a señora Pontón o deixase pasar. Falando de desprezo do goberno de Pedro Sánchez con Galicia, son as dúas proposicións que imos propoñer para o seu debate no pleno da vindeira semana. A primeira delas ten que ver coa prestación da dependencia e a necesidade de que o Goberno de España cumpra co recollido no Real Decreto 675 de 2023 polo que se regulan as prestacións do Sistema para a Autonomía e Atención á Dependencia, cofinanciando o 50% da prestación aos dependentes e tamén saldando a débeda de máis de 2.500 millóns de euros que ten con Galicia por falta de entrega dese cofinanciamento dende a aprobación desta lei no ano 2006. A modo de exemplo, o nivel mínimo que se paga por cada persoa atendida mensualmente debería financialo a Administración Xeral do Estado. O certo é que dos 100 euros que deberá chegar para o grau 1 só está aportando 76. E tan só 130 euros para o grau 2 cando debería estar aportando 150. E isto supón que, dende a entrada en vigor da citado Real Decreto, a débeda con Galicia polo impago das contías mínimas ascenda xa a 12,3 millóns de euros adicionais sobre esa deuda de 2.500 millóns que xa leva acumulada. Esa débeda se incrementa cada mes na medida en que a Xunta de Galicia, cumprindo coas súas obrigas, incrementa mensualmente o número de persoas atendidas. A verdade que estamos un tanto fartos de que tanto BNG como PSDG se presenten ante a cidadanía como os grandes defensores dos dereitos sociais, pero que se poñan de parte do señor Sánchez á hora de reclamar o que lle corresponde a Galicia e que está a obrigar a Xunta a levar adiante un importante esforzo orzamentario que, en realidade, non lle correspondería para suplir a falta de compromiso amosada polo Executivo Nacional. A segunda das proposicións non de lei que levamos a pleno ten que ver coa mellora das comunicacións ferroviarias entre Galicia e Portugal. Así pedimos que o Goberno central intensifique o compromiso coa posta en marcha do tren de alta velocidade entre Galicia e a fronteira de Portugal. Para isto é imprescindible e urxente un calendario coas actuacións e investimentos precisos para facelo realidade no prazo máis breve posible. E, en particular, unha reserva orzamentaria suficiente para acometer a saída sur de Vigo e avanzar no tramo que vai entre Porriño e a fronteira portuguesa.
Estamos a falar dun proxecto longamente demandado non só pola Xunta de Galicia, senón tamén pola Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional no norte do Portugal, a través do manifesto conxunto que asinaron os seus presidentes, ademais de por outros actores do tecido social e económico galegos, como a Confederación de Empresarios, as Deputacións Provinciais de Lugo, Pontevedra e Ourense, a Federación Galega de Municipios e Provincias ou as agrupacións europeas de cooperación territorial norte de Portugal, Río Miño e Chaves Verín. E, lamentablemente, dende o goberno do señor Sánchez, séguese a facer oídos xordos a esta demanda. Unha postura totalmente contraria á defendida polo goberno portugués, que sí está a avanzar na planificación e no compromiso con esa conexión ferroviaria. Por último, e dentro do apartado de preguntas ao goberno galego, ímonos interesar por tres cuestións. A primeira delas ten que ver co ensino universitario e o que pedimos é que o goberno galego faga un balance do desenvolvemento da proposta de gratuidade da matrícula universitaria. Unha proposta coa que Galicia situouse como a primeira comunidade que permite cursar un grado de xeito gratuito dende o primeiro ata o último curso. A segunda das preguntas ten que ver co proceso para conseguir a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio Mundial. Pedimos ao Goberno que se nos informe dos pasos que ten previsto levar adiante, tanto a curto como a medio prazo, para conseguir este recoñecemento a un espazo que abarca 22 municipios e máis de 16.000 hectáreas. E para rematar, imos pedir ao Goberno galego que explique en que consiste o programa de experiencias curtas de aprendizaxe ou microformacións impulsado pola Xunta de Galicia, porque estamos a falar dunha iniciativa estratégica para incrementar as oportunidades de emprego das persoas traballadoras e ofrecer solucións efectivas e inmediatas para cubrir as vacantes que sí están detectadas no mercado de traballo. Estes son os asuntos cos que queremos levar a ese pleno. Pola miña parte, xa só me resta poñerme a vosa disposición por si é necesaria algunha aclaración sobre estes temas ou algunha outra cuestión que non abordamos. Pois a súa Constitución, evidentemente, de feito, se nos pedía celeridade, fomos nos mesmos, o que propuxemos que se fixese esta mesma semana. Decidiuse que a data máis a caída era o venres e, polo tanto, o que esperamos é que se poida abordar, que se faga canto antes, que efectivamente aceleremos todos os trámites para que se poña efectivamente en funcionamento e, a partir de aí, o que nos gustaría é que se fixese un traballo serio e riguroso. Polo tanto, en fin, vanme permitir, pero escoito algunhas cousas que resultan sorprendentes. Eu vou a pedir tamén, voume sumar a unha petición que se fixo antes aquí, de que, en fin, non antepoñamos a tradición, verdad, que non se cumplan os elementos tradicionais que conflúen nestas comisións e, polo tanto, rogaría que non se escribisen as conclusións antes de que se elaboren os traballos, verdade? É algo moi habitual por parte da oposición no Parlamento de Galicia. Eu agradecería que tuveran un pouco respeto polos comparecentes, polo plan de traballo que temos que acordar, e cando se produzan todas esas comparecencias, cando se aporte toda a documentación, espero que os mesmos que non tuveron nin o máis mínimo recato en poñer en dúbida a honorabilidade de certas persoas empreguen exactamente o mismo enforzo en disculparse públicamente polas acusacións falsas que se lles fixeron. Eu teño un enorme respeto polos 25 deputados do Bloque Nacionalista Galego. Gustaríame que o BNG tuvese idéntico respeto polos 40 do Partido Popular de Galicia. Entonces, eu creo que se o BNG presume da forza que lle deron os galegos para poder constituir unha comisión, debería respetar un pouco a forza que nos deron os galegos aos membros do Partido Popular de Galicia para presidir os órganos que se constitúan nesta Cámara. En todo caso, volvo a repetir, non parece que a mellor carta de presentación para tentar presidir unha comisión sexa anticipar os resultados da mesma falando de chanchullos cando o único que se fixo hasta agora foi desmentir públicamente todas as informacións e documentación que xa se facilitou
a este Parlamento e que desminten categóricamente algunhas das acusacións máis graves que fixo o BNG, por exemplo, hasta agora. Porque falar dun trato de favor respecto da contratación dunha empresa, cando a chegada do Partido Popular ao goberno supuxo un descenso de máis do 65% na contratación con esa empresa, é un insulto á intelixencia dos galegos e, dende logo, a presunción de inocencia de a quen se lle están imputando falsas acusacións. Cruzaremos esa ponte cando cheguemos a ese río. Tamén solicita o bloque que xa un plazo temporal para ese traballo para tanto un mes. Están dispostos a aceptar? Eu xa manifestei a nosa vontade de acelerar todo o posible eses prazos e, de feito, volvo a repetir, se nos pedía acelerar a Constitución e fomos nós os que propuxemos que esa Constitución se producise esta mesma semana. A partir de aí non avanzamos nada máis porque, evidentemente, hai uns trámites que hai que cumplir e hai uns prazos mínimos que hai que cumplir. Dentro deses plazos e deses trámites facilitaremos todo o posible que se aceleren os traballos para a Constitución, para a aprobación das normas, para a elaboración dun plan de traballo e para canto antes se produza o inicio dos traballos. Temos o máximo interés en acelerar eses traballos porque, volvo a repetir, estamos plenamente convencidos da falsedade das acusacións que se están realizando e do bo traballo que fixo o Goberno galego ao longo destes anos. Nós estamos moi orgullosos dese traballo e nos gustaría que esta comisión servise para poñelo de manifesto. Creo que así será e volvo a reiterar. Espero que co mismo esforzo que puxeron en mancillar o nome de persoas absolutamente honorables se manifesten a hora de restablecer a esa honorabilidade que lle están negando. Non vai a acontecer como aconteceu no pasado, donde aqueles que foron insultados chegando a nomealos de asesinos nesta Cámara non recibiron a máis mínima disculpa cando foron exonerados de toda a responsabilidade por parte dos tribunais de xustiza, que non só dixeron que eran inocentes, sino que ademais alabaron o bo facer que tuveron ao frente das súas responsabilidades. Iso pasou con responsables da Xunta, e quero recordar aquel caso dos imputados pola hepatite, verdad? Que foron exonerados de toda a responsabilidade, que foi posta en valor o seu traballo por parte dos tribunais e que, como o recibiron, foi, no mellor dos casos, silencio, e no peor todavía, a reiteración de acusacións que se amosaron absolutamente falsas. Espero que esta vez exista a xenerosidade que non hubo en aquela ocasión. Algunha cuestión máis? Oye, pois moitísimas gracias e vémonos no pleno.